Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno extraordinario e urxente. O primeiro punto é un procedimento sobre a urxencia da sesión. A urxencia da sesión ben motivada polos prazos que hai para presentar a solicitude de acollernos ao POS. O ano pasado non foi un requisito, este ano é un dos requisitos que pon na base, polo tanto, a urxencia ben motivada por iso. Se queredes tomar a palabra, votos a favor da urxencia. Aprobas a urxencia, pasamos a debatir o asunto que é o expediente 893/2024, que é o POS Plus adicional 1 do 2025. Ten a palabra María Muiño. Boa tarde a todas e todos. O punto do pleno, efectivamente, é para a aprobación do proxecto que corresponde ao POS Plus adicional 1/2025, orientado á financiación de gastos sociais extraordinarios. Un programa que ten unha achega provincial preasignada a este Concello de 58.450,43 euros para a financiación de gastos extraordinarios. Un programa que se activa na etapa da pandemia, que xa ten un recorrido e que a esta altura podemos tamén decir que ven a constituir unha importante vía de financiación para dotar de viabilidade e calidade os servizos sociais, nomeadamente aqueles que teñen que ver con dependencia, aínda non sendo unha competencia exclusivamente municipal. De feito, no proxecto que se presenta, por unha parte, se plantexa o reforzo e ampliación de persoal técnico, dirixido a reforzar a dotación da plantilla municipal con reforzo dunha traballadora ou traballadora social, un pouco para atender esa carga de tramitación e xestión administrativa da que deriva a atención á dependencia e a tramitación. Por outra banda, outra das partidas que aparecen no proxecto está orientada ao reforzo da plantilla de SAF e, por último, unha última partida orientada á dinamización de actividade orientada á xente maior deste Concello con vistas de promover un envellecemento activo e tamén incidir na prevención de deterioro e, como non, no que a prevención da soidade, tendo en conta que estamos nun Concello que se caracteriza pola súa dispersión e contar con actividades que sirvan para coincidir, para encontrarse e facer actividade é unha das cuestións prioritarias ás que deberíamos atender. Juan. Bueno, ben, tendo en conta que os servizos sociais son unha peza importante da asistencia á cidadanía, parecenos ben que o informe que pon a técnico de aportar os gastos ao que di de personal técnico e do taller de memoria, nos parece ben solicitar a chega do POS. Belén. Por a nosa parte, todo aquilo que contribúe a mellorar os servizos sociais neste Concello contará con o noso apoio. Neste caso, votaremos sí. Pois, sin máis trámites, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Non habendo máis asuntos, levántase a sesión.